comezar polas súas palabras, que creo que tamén reconforta, ¿no? Escoitar desde arriba pues, ese cariño que hai hacia o traballo das bibliotecas escolares. Imos a empezar. Estou coa miña compañeira Hilda, que ela vos falará da parte máis técnica dos aplicativos onde teredes que entregar memorias e todas esas cousas tan feas. A nos toca a parte fea do día, a parte con máis teórica e técnica, pero como estades co café recén tomado, pois o aguantaredes perfectamente, vale? Por iso logo a fin de día é ter unha festiña. Entón, se poñemos a presentación, por favor. Bueno, o que imos a facer agora é un pouco unha pequena presentación do que significa estar aquí, no? De que va esta historia, que a maioría de vos a coñecedes, pero nos creemos que é importante recordar e refrescar conceptos do que significa o programa Plande. Moitas veces, cando se fai a avaliación destas xornadas, sempre hai, todos os anos hai o mesmo, menos teoría e máis práctica. Pero nos creemos que é importante tamén a parte teórica, non? É importante coñecer os referentes, volver a eles e ter esa base que sustentará as nosas boas prácticas, non? Entón, isto é necesario. Bueno, Tecendo Redes, como, bueno, sería o lema estrela das bibliotecas escolares de Galicia. Vos formades a partir deste curso parte da rede das bibliotecas escolares de Galicia, de 860 centros que estamos ahora mismo dentro do Plande, que é un número pues, considerable. Xa vemos aí cara ao 100% de centros escolares, o cual pues, o objetivo é a importancia. Ben, vamos a recordar conceptos. Estas son as directrices da IFLA. A IFLA é a institución mundial sobre bibliotecas, que acolle toda a tipoloxía de bibliotecas. A IFLA sacou un manifesto no ano 2015 que foi revisado no ano 2021 sobre a biblioteca escolar. Se o buscades na rede, o tedes accesible totalmente, vale? E é un manifesto que, bueno, o que asenta os conceptos do que ten que ser unha biblioteca escolar. Conceptos que aquí temos moi claros, pero cando temos que pelexar pola nosa biblioteca, porque o mundo das bibliotecas escolares é moi bonito, pero tamén é un exercicio de resistencia, como ben dixo a directora, a todos os niveis, desde o centro ata o nivel administrativo. Entón, bueno, non estades soas en este exercicio de resistencia, por eso creemos que é importante ter esta rede de apoio. E o que indica a IFLA, que está resaltado en negrita, é o que é a nosa biblioteca escolar. Seguimos nos encontrando con moitas bibliotecas escolares que creen que a biblioteca é solamente o mundo da lectura. E nas bibliotecas escolares hai dúas patas moi importantes, como vedes aí. Por un lado está a parte do fomento da lectura, da mediación lectora, pero por outra parte está o lado da alfabetización informacional, é dicir, son espacios que teñen que enterarnos a todos para adquirir as destrezas que nos permitan acceder á información. E logo tedes aí outras tres palabras resaltadas que, varias palabras resaltadas, lectura e investigación que xa falamos, e logo a imaginación e a creatividade. Iremos falando ao longo desta presentación, ao longo do día, as experiencias dos centros, outras compañeras da asesoría, de como as nosas bibliotecas foron evolucionando ao longo destes 20 anos, como ben indicou Judith, hacia centros de recursos para toda a comunidade educativa, e non solamente un almacén de libros, que era o que era un pouquiño cando mañán o conselleiro conte o que conta todos os anos, que xa vos daredes conta, porque hai sido unha lixeira broma no auditorio, porque esa evolución é así, debemos tela en conta. Bien. Pero nós, cando teñamos que letar pola nosa biblioteca, temos que ter claro que a parte de ese manifesto da IFLA, que é moi importante porque é un amparo a nivel internacional, temos unha legislación que nos ampara, vale? Que dice que todo centro educativo ten que ter unha biblioteca escolar, ten que ter un equipo de biblioteca escolar, ten que ter horario para a biblioteca escolar e ten que ter recursos desde o centro para a súa biblioteca.
Así temos a Lei Orgánica na que estamos ahora mesmo, que recolle no artigo 113 pois a existencia dunha biblioteca escolar como un lugar de fomento e mediación da lectura e de alfabetización informacional, e logo os decretos xa da nosa comunidade autónoma que desenvolven tamén este tema. Todos os anos chegan ás direccións de todos os centros de Galicia e están colgado na página de bibliotecas escolares as instruccións que se dictan desde a Dirección Xeral respecto ao funcionamento da biblioteca escolar. Estas instruccións é moi importante telas de man. Eu, como son unha señora maior, vou a decir impresas, porque a mí me gusta ter as cousas impresas e subliñadas. Xa sei que vai contra o planeta, pero, bueno, tampouco son tantas follas, Hai que telas de man subliñado todo iso importante, porque son unhas instruccións que veñen dunha dirección xeral, é dicir, que van directamente a unha orde dos centros educativos. É importante ter en conta todo o que ali di nas instruccións, vale? Para a hora de que teñamos que defender certos aspectos que, pois, a veces poden xerar un conflicto coa dirección do centro ou co propio claustro do profesorado, vale? Entonces, todo o que aí tedes. E despois temos o plan LIA, que sabedes que lectura, información e aprendizaxe, que digamos como paraugas baixo que están todas as accións das bibliotecas escolares de Galicia, entre elas pois o club, como decía Judith, ao que xa pertencedes, que é o plan de mellora de bibliotecas escolares. Este é o terceiro plan LIA, despois miraremos un poquinho máis adiante, que xa nos caduca este ano, entón xa temos que empezar a madurar, a avaliar e a madurar pois o que será o próximo plan LIA. Estos plans LIA, como as bibliotecas escolares, foron evolucionando. No primeiro estaba moi centrado na lectura, pero logo foron aparecendo outros conceptos, como a biblioteca social, a biblioteca inclusiva, as familias. Vale, isto vamos a ir ahora dentro. E aquí tedes este plan, que supoño que a maioría o coñecedes, e se non xa levades os deberes para a fin de semana, que son os 7 puntos, os 7 estrelos, 7 puntos e as 7 accións que se intentaron desenvolver ao longo destes anos. É certo que non todas chegaron ao punto que nos queríamos, porque, bueno, por desgracia, pasou unha pandemia polo medio que nos atropellou e que deixou cousas atrás que intentaremos recuperar e que fixo tamén que outras cousas se tuveran que tomar de outra maneira. Tedes acceso na libreta a este documento, vale? Hai un documento pequeno, que é o folletiño ese de man, pero logo tedes un documento extenso que tamén é vou ler, porque vou saber en que punto estamos e a que punto queremos chegar. E o que queremos hoxe, despois de 20 anos de plan B, é que as nosas bibliotecas escolares, como ben decía a directora, sexan o centro, vale? O corazón do centro educativo. E sexan un centro de recursos e sean un centro de encontro e de aprendizaxe conxunta. E iso é algo que temos que ter en mente e que nunca podemos olvidar. A biblioteca non é o reducto dos profes de lingua ou de humanidades. Ahora mesmo xa hai moitos recursos que poden dar todo tipo de profesorado con calquera especialidade a estar ali. Pero temos que ter claro que iso ten que estar na biblioteca. Desde logo, por que temos isto? Porque fai bonito, porque realmente, claro, e hoxe vemos bibliotecas como esa que hai aí, que son moi bonitas. Que son moi monas, como diría pola tarde, de estar con Pío Martínez, que eso de cada vez que alguén di que un libro es mono, dicen, non, los monos son los árboles. Pois as bibliotecas igual monas, eso, a estética é bonita porque acompaña, porque axuda a configurar tamén o noso gusto e o noso sentido, pero eso ten que ir acompañado de unha carga didáctica, pedagóxica, é dicir, cada recurso que entre na nosa biblioteca, cada libro que entre na nosa biblioteca, ten que ter un sentido para algo. Non debemos ter, e de saber experiencias entre os e mañá, fantásticas. O que tedes que pensar é en que punto estades. Que eso nos pasou a todas. É dicir, ser realistas de, esta biblioteca, yo quiero esto. Pero ¿dónde estás? Porque para chegar a eso hai que facer un camino, vale? E hai que ter claro que cada un dos nosos centros educativos é unha comunidade educativa diferente. E que non temos que ter todo na biblioteca, temos que ter todo o que necesitamos.
que xa non vou a volver a repetir, a mediación lectora de formación e fomento de creación, expresión e colaboración. E logo o apartado da inclusión. Fai uns anos, desde o 2018, se puxo foco en cambiar a mirada respecto ao que era a biblioteca escolar. Empezouse a facer unha serie de accións que foi dotar de fondos os centros educativos para comprar recursos, tanto de fondo como de equipamento, que fixeran os nosos espacios máis inclusivos, pero tamén que foran espacios accesibles, que houvese unha libre circulación, que houvese unha colección que acompañase non solamente ao alumnado con necesidades, sino a diversidade na nosa biblioteca. E todas estas accións que se fixeron con formación, que tedes todas aloxadas na apartado do RDB, na nosa página web, tedes esas dúas jornadas de formación, o que fixeron é, o que vos digo, cambiar a mirada, porque, bueno, foi o primeiro ano que se escoitou falar nunha zona de biblioteca sobre a lectura fácil, por exemplo, que todavía nos queda moitísimo que traballar en ese terreno na nosa comunidade. Entón, que as nosas bibliotecas teñen que ser o espacio que nos inclúa a todos e a todas. Sede conscientes de que hai moito alumnado que a biblioteca é o seu refugio dentro da escola, porque é o lugar onde se senten seguros. E nós temos que dar ese acompañamento, pero tamén darlo aos nosos compañeiros docentes e ás nosas familias. Bien, vou pasar así por encima con unha serie de fotos que fan como máis agradable o rollo que vos estou dando sobre o noso espacio como algo que facilita experiencias, o equipamento que deberíamos ter nunha biblioteca escolar, como é a colección, que desto vou a pasar así dicindo colección, porque despois van a estar Alexandra e Asun falando deso, que van a facer moitísimo mellor que a mí. Os recursos que temos que ter, que non solamente son físicos, sino que hai moitos recursos web que tamén deben estar aloxados, o papel do equipo, o orzamento, que non só ven do plan, senón tamén que ten que ver do centro, que temos que pelexar, a mediación lectora, que aquí vamos a facer un inciso co plan de lectura para avanzar así que non vos asustedes, queres hacer axuda, e a parte de Alfin, que tamén a vou a pasar de puntillas, porque temos ali atrás no galiñeiro a Mónica Muñoz, que tamén vai facer moitísimo mellor que a mí para na charla que vos vai a dar despois. Os espazos. Claro, cando vamos a estas bibliotecas decimos, yo lo quiero. Yo tamén. Porque tiña unha biblioteca repartida na miña escola en 2 espazos porque non había outra. Entón, todos queremos ter unha biblioteca como esta, con un espacio enorme e cuidado e arreglado. Pero o que temos que partir é da realidade do noso centro. Si temos un espacio máis grande, máis pequeno, cando temos pequeno pódese recurrir a espacios nos corredores, na entrada do centro, é dicir, hai outros lugares que podemos colonizar e ocupar con calma e que deberíamos facelo. Esta biblioteca, aparte de ser unha biblioteca moi bonita estéticamente, é unha biblioteca limpa, diáfana. Esta foto está tomada desde a entrada e vostedes a panorámica, podemos ver todo o que temos ali. O alumnado ten acceso a cada un deses recursos e deses espacios diversificados para que eles se sintan a gusto e teñan a todos a súa disposición. Entón, isto é moi importante, pero é importante pensar no espazo, estaba antes na diapositiva anterior como facilitador de experiencias. E aquí hai como un doble camiño. Porque hai bibliotecas que modificaron o seu espacio e despois o que provocaron foi unha pequena revolución nas prácticas pedagóxicas do seu centro, porque ofrecían posibilidade de facer outras cousas de outra maneira, e hai bibliotecas, como por exemplo esta biblioteca, que o que fixo foi repensar o espacio que querían para o tipo de prácticas educativas que tiñan. Esta biblioteca foi deseñada en parte polo alumnado. Cando foi a inauguración desta biblioteca, estaba a directora xeral e tiñan unha mesa, o alumnado organizouse por equipos de diseño, os seus planos e a súa argumentación dun texto de como querían, por que querían esos espacios na súa biblioteca e para que. É dicir, aquí forman parte toda a comunidade educativa e cando digo toda, aí se montaron estanterías e mobles cas familias en fins de semana por as tardes. Entón, este foi un espacio repensado para unhas prácticas, porque se traballa dunha maneira concreta. Isto é o que teño no meu centro? Non. Pois entonces igual teño que pensar noutra cousa que sexa máis sinxela, máis práctica e máis axustada.
Vale, e despois respecto ao equipamento. Cando falamos de equipamento, esa partida que tedes, este ano tedes as partidas de este ano e o ano que ven, sodes afortunadas, porque tedes partidas sustanciosas que os levan a completar a colección, vale? A colección tanto de fondo de libro como de xogo educativo, e que os levan a ter unha dotación para equipamento. Cando falamos de equipamento, falamos de mobiliario e de equipamento audiovisual ou informático. Entón, aí vou pensar e analizar o que temos e o que non temos e precisamos. O ano pasado, a Consellería publicou 3 catálogos de mobiliario. Se poñedes na web catálogos de mobiliario Consellería de Educación, xa vos vai a salir. Son 3 catálogos renovados e en calquera deses catálogos encontrades material apropiado para a biblioteca. Vale? Mesas que se encartan, sillas apilables, cubetas con rodas, é dicir, material flexible e versátil que vos pode dar xogo, sobre todo cando o espacio da biblioteca é pequeno. Entón, se podemos recurrir a conseguir, a través da Consellería, parte dese equipamento, podemos destinar os cartos que teñamos a outro tipo de equipamento. Eu quero ter un croma, unha radio, non sei que, todo. Alguén o vai utilizar? Sí, adiante. Non, gastemos en outra cousa. Vale? Entón, pensemos se hai profesorado disposto a encargarse dunha radio ou a encargarse da parte de audiovisuales e se eso se vai a optimizar. Sempre que así, non hai que comprarlo todo o primeiro ano e no segundo, e probablemente en 10 anos tampouco teníamos todo o que queramos. Pero máis vale investir apropiadamente, e eu digo desde a experiencia, a primeira vez que nos compramos tablets para a biblioteca, pues fomos un pouco cutres. E o ano seguinte xa estaba petada a tablet porque xa non se podían poñer máis apps. Entón, bueno, igual, en vez de comprar 3, te compras unha un poquinho máis potente e que te sirva, vale? Estas teñen que ser decisións maduradas e pensadas, vale? Pensadas polo equipo de biblioteca, pero tamén con un consenso co resto do claustro do centro escolar. Co andar destos 20 anos, foron entrando outros tipos de recursos nas nosas bibliotecas, non? Que é esa parte do programa da Biblioteca Creativa, que ainda que non se este no programa, hai moitos centros que xa teñen espazos creativos nas súas bibliotecas. Por que entrou todo isto? Bueno, porque hai outras linguaxes. O espazo das linguaxes nun centro educativo é a biblioteca escolar. E hai linguaxes que teñen que estar aí. Eu recordo cando empezou este programa, no programa que se chamaba Escornavoz na biblioteca escolar. E, bueno, eso de que un robotito estivese nunha biblioteca xerou unha certa polémica, sobre todo nos equipos de biblioteca. Hasta que se entendeu, bueno, que a linguaxe da programación é unha linguaxe que é unha ferramenta inclusiva, porque é moi útil para o alumnado con necesidades educativas, e que é unha ferramenta que podes desenvolver o teu pensamento computacional e facer moitas actividades relacionadas co currículo. Entón, bueno, hai novidades. Eu recordo na miña escola, que foi unha das primeiras que meteu os escornavos na biblioteca, que tuvemos que facer unha xornada porque as familias chegaron a decir que era eso de que os niños estaban jugando con un robot. Estamos falando de educación infantil, que parece que tampouco se pode xogar esa educación infantil. Entón, bueno, o que fixemos foi unha xornada cas familias na que os nenos e as nenas les explicaron que era eso, como eles o construíran, como eles o montaran e que tipo de actividades facían con eso. E logo mandarles unha mochila de sair a casa co escornavós, plantillas de xogo, é dicir, mandar ese recurso para que tamén se coñeza desde casa, que todos os recursos se sean coñecidos por toda a comunidade educativa. E así se foron configurando espazos como ese que tedes aí de creación audiovisual, porque ese é un centro, o Centro da Lama, que é un centro, bueno, que ten unha persoa, que é o director do centro, que lle encanta a fotografía, que lle encanta o vídeo, e que entonces ele explota moito este recurso da alfabetización mediática do seu alumnado. E outro dos programas, sabedes que é Radio na Biblia, a partir do ano que ven tedes acceso a estes programas, vale? Eu creo que é un dos programas que máis éxito tivo dentro das bibliotecas escolares. É unha ferramenta de primeira orden, primeiro polo traballo que exixe de vamos a facer unha escaleta, vamos a buscar unha información, vamos a preparar algo,
Cando é o concurso de podcast, que sabedes que está aberto con motivo das letras galegas, hai unha persoa da Radio Galega que forma parte do xurado. E cada ano decía, é que isto vai mellorando exponencialmente. E algunhas das caletas decía que era para quitarse o sombreiro. Do traballo riguroso que se fai con este tema, é dicir, un traballo de busca da información importante, pero despois é un traballo da oralidade. E é unha ferramenta que funciona moitísimo co alumnado que ten dificultades de expresión, porque para eles é un reto superarse e estar aí. E logo tamén unha ferramenta que nos pon a biblioteca non debe ser algo aislado, ni o centro educativo, senón que temos que tecer esa rede tamén que nos a contorna, e hai moitas escolas, sobre todo da parte rural de Galicia, que o que teñen é os seus podcasts, despois se editan, se publican na radio local. E eu recordo sempre que contaba a Flora, que é a coordinadora da biblioteca do CEIP de Sober, que un día hecho un neno dicindo: maestra, escoitei o noso podcast na Radio dos Mortos. Porque dan, claro, no rural se sigue dando el parte de faleceu fulanito de tal e o autobús vai a pasar por esta parroquia, por outra. Entón, hasta ese momento, esa radio local, a Ribera Sacra, era para eles a Radio dos Mortos. Pero agora xa é a Radio dos Vivos, que son os rapaces da escola que teñen aí o seu programa, vale? Bien. De isto non me vou a parar nada, porque aquí nos van a falar moi ben, van a falar ben a Son e máis Alexandra sobre como deben ser as coleccións da nosa biblioteca, pero, bueno, eses 4 puntos, ides a recibir todos os anos cartos para actualizar a colección, a importancia do expurgo, que tamén falaremos deso, vale? E de que temos que renovar, que temos que actualizar, que temos que ter fondos para todas e para todos, e que temos que ter ese equilibrio galego-castelán, ficción e non ficción, que, bueno, aí están os números que asustan, pero que é o que a IFLA dice. Pola deriva tamén que estamos da perda de acceso ao coñecemento. Bueno, colección que non é só o fondo de libro. Colección que debe acompañar o resto dos recursos que hai na biblioteca, vale? Eso é moi importante. Cando empezan a aparecer, pois, por exemplo, hai moitos centros que recuperaron aqueles hai centros que se desfixeron do material dos laboratorios que había cando éramos na ESB, cando éramos. E aquí hai alguna que dice sí, e non sabe o que é a ESB. Non podes saber cuidar. Nosotros sí, totalmente. Entón, bueno, recuperamos os microscopios, os minerais, as mostras, e esa é unha ferramenta que se levou para a biblioteca escolar, pero está acompañada polo libro de ciencia. Vale? É dicir, todo o que metamos de outro tipo de linguaxe, nunca olvidemos que o fondo librario ten que estar ali acompañando, vale? Bien, e despois os recursos físicos e virtuais. Isto foi algo que todos temos claro o que ten que estar físicamente nunha biblioteca, que é o libro e outro tipo de recursos. Pero hoxe en día temos unha ferramenta que é Internet, que nos ofrece moitos recursos de calidade que tamén deben estar na nosa biblioteca. Cando veo a pandemia, aí sí que se notou. As bibliotecas que non tiñan... Houve un momento en que moitas bibliotecas deixaron as súas webs ou blogs por as redes sociais. Porque, claro, é máis rápido, é máis visible, pero non ten contido e despois ese contido se perde. E entón, cando chegou a pandemia, se quixeron recuperar certas cousas, era imposible facer. Entón, aquelas bibliotecas e centros que tiñan unhas webs e uns blogs cun recursos ben organizados, serviron de moito apoio á comunidade educativa. Outras deronse conta de que tiñan que facer aí unha paradiña e retomar todo este tema. Vale? Temos que ter acceso a páxinas de calidade, a diccionarios, a recursos que teñen que ver con o noso proxecto educativo e que sempre estén testados, por suposto, polo equipo de biblioteca. E desa falar de él, despois tamén. Claro, vale. Esa é despois van a falar elas, bueno, que sabedes esa plataforma de lectura digital da Consellería a que tedes acceso. E isto, pois, é o que falábamos do Banco de Recursos. Este é
un pantallazo do blog do IES de Valadares e é un modelo a ver. Vale? É un modelo para ver como deberíamos organizar a nosa página para que toda esa enxente información e traballo non solamente aloxar recursos externos, sino aloxar os propios. Porque nas bibliotecas se traballa moito e se traballa ben, pero ás veces non temos eso localizado. E esos traballos que son tan interesantes de que botelos aí e compartilos cos demais, que para eso somos unha rede, deben estar aloxados en algún sitio, vale? Ao servicio de todos. Esta é a biblioteca do Milladoiro de Malpica, é unha biblioteca que leva desde o primeiro ano do Plan B, é un exemplo de traballo coa alfabetización informacional, e aí tamén ten un banco de recursos que tamén é outro modelo para un centro de primaria a ver. O equipo de biblioteca. Equipo. Non sei se teño que explicar o que significa esa palabra. Igual había que facer equipo. 2 puntos. Definición da RAE. Necesitamos un equipo. Se non traballamos en equipo, isto é insostible. Insostible. Unha persoa coordinadora non pode levar todo o traballo dunha biblioteca porque acabará queimada aos 2 anos e é unha lástima porque é un traballo moi bonito e gratificante. Entón, temos que ter ese perfil de saber xestionar un grupo e de saber repartir o traballo e delegar. Eu, por exemplo, como coordinadora, creo que cataloguei un ano para a miña sorte, porque a mí non me gusta catalogar. E sempre tive no meu equipo xente que lle gustaba catalogar. Entón, foi un traballo que eu xa non tiña que facer. E outra persoa que se encargaba de levar as redes ou de levar, é dicir, distribuir o traballo. Sempre hai alguén no equipo que ten un perfil válido para unha cousa e é bo que o faga, pero é bo que todos saibamos o que todo o mundo fai dentro do equipo, que para eso funcionamos como tal. Bueno, ahora que se marchou a directora, podo decir eso de que necesitamos horas. Somos conscientes, o decimos sempre que chega unha queixa ou non hai horas ou todo isto, pero evidentemente, se non, ainda tendo horas, todos somos conscientes do traballo que se fai despois na casa. Todos somos conscientes de eso. Entón, bueno, é importante. Aí tedes tamén as dúas fotos que tedes, unha á esquerda, o Emilia Parra Bazán da Coruña e outra de Valadares, que son dúas formacións, e vou formarse internamente nos centros a través dun PCPP, vale? Por exemplo, na esquerda están, bueno, na formación que teñen con Lucas Ramada sobre ficción digital, empezaron con Club de Xogo, e a outra, é sobre non ficción, ou non, sí, é sobre libro de non ficción, nun instituto, vale? Entón, é bo que esas formacións as fagamos todos xuntos, que haya formación, unha liña de biblioteca no PFPP do centro, para que todos nos formemos na liña que queremos seguir, vale? E esta é unha foto, porque antes vos puse unha biblioteca moi bonita, moi recolocada. Esta é unha biblioteca o Valle Inclán de Oleiros, que entrou o ano pasado en Plan B. Cando puse unha foto o ano pasado, a coordinadora case se cae para atrás del susto, porque non lle gustaba que pusera esta foto, pero hai que poner estas fotos tamén. Isto é o pleno proceso de reforma da biblioteca escolar, vale? Lle puseron a tarima, lle pintaron, o Concello lacou todas as estanterías. É dicir, nós tamén temos que tirar de recursos, sabemos que hai concellos que non están por a labor, pero hai outros que sí. Entón, cando falamos das reformas, temos que tirar de todo o mundo. E estos son procesos duros, son procesos largos, e son procesos que nunca se acaban. Como o expurgo, nunca se acaban. E o se pone a biblioteca preciosa e os 2 meses quero mover esta estantería para este lado, porque necesito ese espacio, porque a miña actividade me está facendo modificar as cousas. Ben, o punto que temos todos clarísimo de que unha biblioteca escolar é a parte da mediación lectora. Vale? Todos temos claro o papel da lectura. Aquí vou a facer un inciso moi breve, porque creo que mañá vai a decir o conselleiro. Ides a ter que facer un plan de lectura, todos tranquilos, que ides a ter a partir do curso que ven acompañamento de recursos para facer. De acordo? O que sí que tedes que facer un plan de biblioteca, na página web da asesoría buscades plan de lectura de biblioteca, tedes aí un esquema que vos define as líneas, agora vos tedes que centrar no plan de biblioteca, estando
dentro do plan facer o plan de biblioteca moi sinxelo, porque facer un copia-pegado do vosso proxecto da vosa memoria. Vale? Pero, bueno, o plan de lectura, que va a ser o plan de lectura, escritura e acceso a información, digamos que vai a ser o paraguas sobre o que desenvolveredes todas as actividades de mediación lectora na vosa biblioteca. Ben, aí pon actividades sistematizadas. Antes falaba a directora de que este é un programa sostido no tempo, quizá dos máis longos que haya na Consellería de Educación, e eu creo que é o que fai que funcione este programa. Igual que as actividades que se fan na biblioteca deben ser actividades sistematizadas. Non é malo que polo día do libro hagamos unha cesta, ou que polo Samaín fagamos un concurso de relatos de terror. O que non pode ser é que a nosa biblioteca sexa o equipo de extraescolares. E ás veces lendo as memorias, porque leemos as memorias, e según a nota de memoria tedes orzamento do curso que ven, por iso tedes que facer unha memoria axustada ao que ven na convocatoria, porque todos os puntos contan. Pois, cando lemos as memorias, hai memorias que non ves unha sola actividade sistematizada. O que ves é unha serie de enlaces que dicen polo Samaín, isto polo Magosto, isto polo Nadal, isto polo outro. E o traballo de base non podemos estar todos os días ni na biblioteca ni no centro educativo celebrando os días de, porque senón xa non facemos outra cousa, claro. O que temos é que escoller aquelas actividades que xa significativa para o centro, para a contorna e, por suposto, para a biblioteca. Nunha biblioteca que celebrar o día da biblioteca e o día do libro e as letras de deles. Pero tampouco fai falta celebrarlo todo. Que eu fago un concurso de relatos de terror polo Samaín e o fago todos os anos e se convirte nun emblema na miña biblioteca e de traballar a escrita, está fenomenal. Pero se este tipo de accións son unha cousa esporádica que queda aí e que non se traballa de unha forma sistematizada, non vai a ningures. Entón, repensade, non hai que estar facendo cousas todo o tempo, igual que tampouco hai que estar aprendendo todo o tempo, porque a veces cando non queremos estar aprendendo así, aprendemos pero de outra maneira. Entón, repensade que tipo de actividades queredes facer, que batería de actividades. Vou poder. É que se non llevo peso máis así. Entón, bueno, hai actividades sistemáticas que son actividades contrastadas de calidade, como ter clubs de lectura, pero por sorte xa todos os centros de primaria podes acceder aos clubs de lectura, os roteiros literarios, as lecturas compartidas que funcionan moi ben, compartidas entre iguais, compartidas cas familias, compartidas con persoas que nos veñen a ler de fora, que lles leamos os nenos e as nenas. Eu, como son mestra de infantil, teño como moi claro eso, pero cando estuve en primaria tamén leía todas as mañás. A mí me gusta que me lean, e eu creo que a todos nos gusta que alguén nos lea. Somos modelos de lectura. É importante compartir lecturas, aínda que teñamos 14 ou 16 anos. Cando chegamos a primeiro de primaria, en moitos sitios se lles deixa de ler aos nenos, porque como xa saben, e cando falo en moitos sitios falo das casas tamén. O con toda a noite é darle o libro que lean eles aos na cama. Entón, bueno, compartir lecturas, ser un modelo de lectura para os demais é importante. E logo a hora de ler, que para isto tamén ides a ter novidades o curso que ven, vale? Nunha regulación e de que poda estar tamén incluído nos horarios do XADE. E logo que o fomento e a mediación lectora ten que ser para toda a comunidade educativa. Temos que ofrecer recursos de lectura ao resto dos compañeiros do claustro e as compañeiras, pero tamén temos que incluir as nosas familias. De aí que nacera o programa de lectura de familias, vale? Para acompañar as familias na mediación lectora cos seus nenos e nenas. E tamén para acompañalos no acceso a información. E logo tedes o programa de voluntariado, que supone que a maioría de vos o coñecedes, que sendo o único programa que non ten cartos, pois creo que é un dos programas máis bonitos e de máis éxito das bibliotecas escolares de Galicia, vale? Este programa ten como 3 patas, como é ser axudantes da biblioteca, é dicir, axudar na organización, colocación de fondos, elaboración de maletas, de cartelería, préstamo aos compañeiros, préstamo ás aulas, e logo hai 2 accións que ler dentro e ler fora. A de ler dentro serían esas lecturas compartidas das que falamos, e a de ler fora ir a ler a centros de maiores, a centros de
infantil, as escolas infantís, e eu creo que unha das experiencias máis gratificantes é a de ler en centros de maiores. Ese feedback interxeracional, porque ahora en Galicia xa os nenos e as nenas non comparten prácticamente tempo a maioría deles cos seus avós, se está perdendo. E cando vamos maiores a ler a estos sitios, o que traen é non só a lectura que regalaron, sino que lle regalan as persoas maiores que están nos centros a eles. E son bibliotecas vivas e humanas as persoas maiores. E isto é un programa voluntariado que ademais pasa de primaria, quere ser voluntario en secundaria, despois será voluntario na súa vida civil porque teñe esa integridade, o de facer algo para os demais. A importancia dos clubs de lectura, o club de lectura vai máis alá de compartir unha lectura. É un espacio de encontro, é un espacio tamén de seguridade para moito alumnado lector que se sinte rexeitado por parte dos compañeros, porque os nenos e as nenas lectores siguen sendo uns frikis, siguen sendo considerados así, os adultos tamén siguen sendo considerados así. Entón, é un espazo no que escoitar, pero tamén no que debatir. E debatir sin enfadarnos. Intentar recitar ideas e dialogar, e facer unha crítica constructiva, porque criticar está ben, cotillar non, pero criticarse constructivamente. Entón, todo isto son habilidades que se fan nun club de lectura. E, xa os falaba antes do programa de lectura de familias, é un programa que funciona bastante ben, sobre todo nos centros do rural, porque a cercanía das familias é máis que nunha cidade, porque a conciliación e el millón de actividades que tenemos nenos para facer polas tardes son unha competencia desleal. Prefiero ir ao fútbol que non a ler a biblioteca, claro. Entón, estamos en ese punto. E, nos institutos tampouco é que sexa un gran éxito, porque, as familias están moi presentes nos centros de primaria, pero cando chegamos ao instituto parece que nos botamos un paso para atrás, non? Entón, é un programa que intenta un pouco paliar todo isto. As actividades, unha actividade que funciona moi ben coas familias son os clubs de lectura compartidos, vale? É dicir, na maioría dos centros que levan xa moitos anos traballando clubs de lectura, teñen os clubs de lectura de adultos, que son profesorado, persoal non docente e moitas das veces familias ou exalumnos que despois se van incorporando a estes clubs de lectura. Entón, é outra maneira de traballar a mediación lectora. En isto non vou a parar, porque despois estará Mónica falándonos de isto, que saibades que outra das accións da asesoría é o concurso de traballo por proxectos, que en breve sairá a convocatoria deste curso, que o que pretendeu desde o principio é promover o traballo coa alfabetización informacional desde a biblioteca. E por que desde a biblioteca? Porque non todo o profesorado traballa isto nas súas aulas. Entón, a biblioteca ten unha condición dentro do centro educativo que é non deixar a ninguén atrás, é dicir, garantir o acceso á lectura e o acceso á información para todo o alumnado. Entón, debemos ter, porque isto últimamente nos últimos anos, cando se abrían memorias, o da mediación lectora está como moi establecido, pero estamos empezando a fallar na alfabetización informacional. Hai bibliotecas que non traballan absolutamente nada disto, que non teñen un programa estable e que confundimos a formación de usuarios coa alfabetización informacional. E formación de usuarios é que ti coñezas a túa biblioteca e que sexas autónomo na utilización da túa biblioteca e que saibas onde están as cousas. Pero a alfabetización informacional é aprender a buscar, a tratar, a transformar e a compartir información. E son conceptos diferentes. Por eso, este rollo que vos estou dando tamén é para repasar conceptos que igual a veces temos aí un pouco confundidos, non? E son dous puntos que tedes que poñer na memoria e a veces esos puntos son o mesmo, se confunden e non é así, vale? Entón, aquí tedes unha oportunidade tamén de amosar o traballo que se fai desde o vosso centro. Estos son... hai veces que os proxectos premiados son proxectos que levou a cabo o voluntariado da biblioteca escolar tamén, non? Aquí temos varias categorías. Das familias que falamos antes, e nada, e aquí acabamos con este grabado tramamente, no que aí estamos baixando o telón do CEO,
para observar a curiosidade e acompañar que será o que tedes que facer vos. Por vos mesmas, pola vosa comunidade educativa, a partir de agora desde a vosa biblioteca escolar. Eu vos deixo esa convida. Bueno, mientras no me empeza esto, repito, avaliación, plan B, por favor, coller a convocatoria e contrastar os puntos co que tedes que facer, que non falte ningún, vale? Bueno, eu o que vos quería explicar é, bueno, quería que vexades como vai ser o proceso de entrega da memoria, vale? Algo divertidísimo, pero bueno, xa o pasades agora a primeira hora e despois xa disfrutades do día. Tamén é porque, bueno, como sodes centros novos e a primeira vez que desfacer este proceso, pois que se vos asustades, que vos asustades agora e despois xa saibades como hai que facer todo. Bueno, a nosa aplicación é esta, Programa Bibliotecas, aquí onde se solicitan todos os programas que impulsamos nos desde as bibliotecas escolares. Hai unha pantalla de inicio que se ve sin necesidade de loguearse, simplemente con entrar aquí na... Vese ben? Sí. Bueno, a ver, isto despois vai vos quedar... Hai un tutorial que vos explico onde está, onde tedes as capturas de pantalla, por si hai algo que non se ve aquí hoxe, ou si, bueno, que queda sin explicar, porque vou pasar así un pouco por riba. Esta pantalla de inicio, aquí o que tedes é un resumo de información útil, relacionada con todas as cousas, todas as convocatorias e outros documentos que publicamos no portal educativo, como por exemplo as instruccións de inicio de curso que comentaba agora María Pousa. Entón, aquí tedes os enlaces, bueno, en primeiro lugar están as instruccións, porque isto afecta a todos os centros, a todas as bibliotecas de centros non universitarios. Entón, bueno, pues aquí tedes o enlace ao portal educativo, onde as podes consultar. E, a continuación, tedes un resumo de cousas útiles relacionadas coas convocatorias. Aquí, no apartado 1, texto das convocatorias, están todas as últimas convocatorias publicadas de cada programa. A maioría son 24-25 xa, menos traballo por proxectos, que ainda non está publicada este curso, pero aquí sempre se vai publicando a última que haxa. Entón, por exemplo, para Plan B, si queredes consultar, porque ao final na convocatoria é onde está toda a información, pois poderíades vir aquí, e aquí temos todo o que hai no portal educativo relativo a Plan B, que é a resolución da convocatoria e a resolución provisional e a definitiva. E así con todos os programas. Despois tedes un apartado onde hai un resumo dos prazos próximos no tempo. Agora mesmo hai abertos dous, bueno, non se ven moi ben, pero están en verde, que son o do concurso de podcast e o prazo de solicitude de selo Biblioteca Escolar Solidaria. Tamén, se houvese algún que acaba de pechar, aparecería aquí en vermello, para que, bueno, pues alguén se despistou, porque quede claro que pechou. E tamén aparecen os prazos que se van a abrir dentro de pouco, que son, pois, neste caso, os así máis cercanos no tempo son a memoria de voluntariado e a memoria do Plan B, que vimos mirar aquí. E aquí abaixo, no apartado 3, tedes algúns tutoriais que tamén se van actualizando a medida que se van publicando as convocatorias, onde tedes un resumo de como é o proceso de entrega de solicitude ou memoria. Bueno, aquí están os últimos que houve, as solicitudes destes programas. Agora veremos
vou vos ensinar como si entráramos desde un centro, que sería esta vista de aquí, e entón aquí, como íamos mirar hoxe, se actualicei tamén o tutorial de entrega de memoria e justificación económica de plan B, que isto é de Loter, e aquí está resumido todo o que vos vou explicar hoxe. Entón, bueno, xa vedes que está pasiño por pasiño, con capturas de pantalla. Isto é de Loter para consultar. E da mesma maneira, cando presentes a solicitude, pois vai haber un tutorial os pasos para entregar a solicitude. Vale, aquí estamos. Bueno, entón, vamos facer o proceso de entrega de unha memoria, vemos os pasos que hai e de unha justificación económica, que sería o próximo que tedes que facer relacionado con plan. Entón, eu estou identificada como se fose a directora dun centro. Cando vos identifiquedes a aplicación, pois vai vos aparecer esta pantalla por defecto, para que escollades con que programa queredes traballar, porque nesta aplicación pois están todos, como xa deixéramos. Sería o plan de mellora de bibliotecas escolares, a memoria é a deste curso, 24-25, e aparece aquí unha mensaxe en verde, que normalmente é o sinal, e xa vos aparecen aquí todos os trámites, bueno, toda a documentación relacionada con plan B. Por unha parte temos a solicitude que xa se presentou no seu momento e que sempre a podemos consultar. Neste caso é un centro plan B de continuidade, para vos sería plan B alta, e que a poderíamos ver se pinchamos aquí. E temos que facer a entrega de memoria e justificación económica, que son dous procesos independentes. Primeiro vamos por memoria e despois por justificación económica. Entón, aquí memoria listaxe, que é a única opción que me dá, xa nos aparece a nosa memoria plan B, que está creada, pero está vareira. Entón, entramos a través do lápiz. Se prememos na lupa non imos poder editala, isto só para visualizar, pero co lápiz pues, podemos editar. E entón aparece unha serie de lapelas, que serían estas tres máis outra que non aparece aquí, que é a de responsable. Pero que sí que ides ver. Na lapela responsable teríades que aparecer vos, se sodes as coordinadores da biblioteca. Se non aparecedes, pois entón tedes que falar coa dirección do vosso centro porque algo está mal registrado no sistema. Debería de recuperarse o vosso nome automáticamente. E despois tedes basicamente estas dúas e unha de resumo na cal revisades a información e confirmades. A primeira lapela que tedes que cumprir é esta de datos, que é o que nos chamamos moitas veces o formulario plan B, e que ten unha serie de preguntas estructuradas desta maneira. Non sei se vamos poder ver todo, vou dar un pouco de luz. Así. Estes son os bloques que destes que cubrir. É un formulario un pouco longo, non tedes por que facelo todo no mesmo día, podes ir guardando e continuar de aquí a que remate o prazo de entrega, bueno, de aquí non, estará aberto máis ou menos un mes ata que remate o prazo de entrega, que é o 10 de xuño, entón ides facendo e ides guardando. Moi recomendable guardar con frecuencia, porque esta aplicación, como todas as da Consellería e supoño que da Xunta, pois ten un sistema de seguridade que se non detecta actividade como en 15 minutos, pecha a sesión e só descubres cando lle das a guardar e perdes todo o que fixeches. Entón, guardar con frecuencia. E logo, bueno, pues, recomendacións xerais de non usar caracteres especiais na medida posible. É verdade que non hai moitos campos de texto. Podemos abrir, pues, por exemplo, este apartado. Son respostas máis ben breves, non? Pues, por exemplo, superficie de biblioteca, pues, onde temos de metros cadrados, foi ampliado nos últimos anos, non? Pues, espacio inclusivo sí que é, temos espacios diversificados sí, porque temos pois, para lectura informal, para lectura traballo, bueno, unha serie de cousas, e nos cubriríamos
para nós, claro. E entón vamos guardando aquí e podemos ir facendo os pouquiños. Xa vedes que son respostas máis ben breves. A idea é, vou contar outra vez para ver toda a estructura, que vos aquí introducides unha serie de datos e logo a información relevante se desenvolve na memoria. Aquí, pois, vamos contestando moitas veces si non ou marcando e logo, se hai cousas destas que tedes que explicar porque son relevantes para a vosa biblioteca, eso teria que estar recollido na memoria. Por exemplo, no caso dos espazos que vemos agora, se nós non fixemos ninguna ampliación ese ano, non houve un cambio nos espazos, pois o mellor chega con que cubramos aquí esta información e non fai falta que recollamos nada máis na memoria, porque pensade que a memoria son 10 páxinas e temos un espazo limitado. Pero mellor sí que fixemos unha ampliación, entón aí houve moito traballo, moitas horas do equipo pensando como se organizar o espazo, pois bueno, entón sí que ten sentido que dediquedes espazo na memoria a explicar isto. Vale, e tamén este formulario con esta estructura que ten é interesante porque, como decía María, todos estes bloques se avalían e se valoran. Entón, de alguna maneira, isto tamén estructura a vosa memoria, non? De que facer referencia a estes aspectos que hai aquí, maior ou menor medida, como decíamos. Tedes unha situación con uns espazos, un equipamento, unha colección, nos cales pode haber máis cambios, menos cambios, o orzamento tamén se recolle, os recursos que aporta o centro. Que eso non o deixe, perdón, Hilda. E cando falamos do orzamento, non falamos do orzamento plan B, porque non se o sabemos. Falamos do orzamento do centro, vale? Nas instruccións de principio de curso se falase de que o centro ten que dotar a biblioteca de un orzamento. Está entre o 5 e o 10%. Vale? Entonces, eso aparece nas instruccións e ese é do orzamento que falamos, porque a veces aparecen cifras que non... que saben... Sí. En los TIC, centros integrados de formación profesional, un 5% del presupuesto es una barbaridad. Sí, somos conscientes. Entonces... De feito, a veces aparecen unhas cifras nos TICs que dices tú, perdón. No, sí, pero bueno, isto é un formulario tipo e as instruccións son tipo para... Non somos conscientes de ese. Claro, logo vos podedes facer as aclaracións que consideredes, lóxicamente. Unha serie de actividades en diferentes ámbitos, unha avaliación das actividades, observación simplemente un cabe para este tipo de operacións, por exemplo, podría ser. E despois, estes datos que vedes aquí, ou estas respostas breves, teñen como complemento a... Bueno, si que lle voy a guardar, podemos cambiar a seguinte pestana, unha serie de documentos que entregades. E que tamén tedes a información aquí arriba, vale? Tal e como funcionan as aplicacións de consellería, son todas con este esquema, teñen unha faixa azul de axuda na parte de arriba e abaixo está o que hai que cubrir. Entón, aquí vai aparecer probablemente moita cousa, porque aparece a información de todos os programas que están abertos e pode ser que haxa máis cousas abertas nese momento, pero, bueno, pues, está indicado, non? Para plan B, isto. Para a biblioteca creativa, isto. E entón, para plan B, isto é o que di a convocatoria que hai que entregar na fase de memoria. Documentos obrigatorios a memoria plan B, do cal, aquí mesmo, en grande e en vermello, tedes un guión que podedes usar, que vimos descargar, tamén podemos abrir. Que ten estes apartados, que están no guión que imos ver agora, obligatoriamente plan anual de lectura e plan de lectura no caso de que se actualizase este curso, que non será habitual porque, como decimos, é mellor que esperedes o curso que ven porque estamos traballando nos mismos. E, opcionalmente, podes entregar outros documentos que son exemplos de materiais que xenerades desde a biblioteca, desde cartéis a guías de lectura, documentos formativos para persoas usuarias, bueno, calquera material que elaboredes. Imaxes da biblioteca,
os certificados de formación, certificados, importante, isto que descargades de FEPROFE, e podedes engadir documentos que se refiran á avaliación realizada. Inda que isto se explica en memoria, que avaliación fixestes, por que a fixestes, ese tipo de avaliación, en que momento do curso, bueno, como estaba pensada, pero, claro, mellor tedes un modelo de ENQUISA, o mellor tedes unha lista de control, ou tedes unha explotación dos datos de unha ENQUISA con gráficos, pois eso, claro, na memoria con 10 páxinas é mellor que o acheguedes como documentación complementaria. E o guión da memoria pois tamén recolle os apartados imprescindibles que se van valorar. Que son que obxectivos finales para este curso, que isto é algo que xa se presentou na... Bueno, digamos que saen das liñas prioritarias que se presentaron coa solicitude, non? Que obxectivos teñades para este curso e unha valoración de ata que punto se cumpriron, porque puido ser, se cumpriron, cales se cumpriron, cales se cumpriron en menor grado, a que se puido deber, bueno, este tipo de valoracións vosas, non? Despois, as actividades realizadas de acordo coa clasificación que hai tamén no formulario, nestes diferentes ámbitos, as actividades que podestes realizar deseñadas para cumprir os obxectivos. A continuación, que a avaliación se fixo do grado de cumplimento dos obxectivos, pois se as actividades foron correctas, porque, pois non sei, pois despois das avaliacións se facía, non sei, pois o mellor era simplemente por observación, ou o mellor despois tamén houve outro tipo de ferramentas de avaliación que comentades aquí, e a maiores, pois, como xa vos decía, podedes anexar documentación complementaria, e despois de avaliar os vosos obxectivos, valorades os resultados desta avaliación e entón de aí podedes trazar as liñas prioritarias para o curso que ven, non? Isto sería a lógica da memoria, que despois pois, se concretarán os obxectivos e así os cursos trasposos. Interrompo un minuto, Dica. 2 puntos febles nas memorias. Obxectivos, que hai moita xente que non os pon ou simplemente pon a listaxe de obxectivos e non sabemos se están conseguidos, senón non se fai unha valoración nin unha reflexión. E a avaliación. Hai memorias que non aparece a avaliación. Para a nosa avaliación é importantísima. Eu e persoas que están aquí do equipo, que fomos coordinadoras de biblioteca, teñamos unha práctica que queremos compartir porque igual vos ven ben. Nos facíamos unha avaliación trimestral. Vale, a volta de cada período vacacional, co cual a fin de curso só se queda un trimestre, por favor. Importante, por qué? Porque ti en ese momento podes reconducir o teu traballo. Se esperas a xuño para facer a evaluación, as cousas que se quedaron polo camiño se quedaron polo camiño. Entón, bueno, é unha práctica boa para encauzar, vale? Pero ainda que falades solamente unha evaluación final, ten moito peso na valoración da memoria. E esos 2 puntos son puntos que están fallando. Tedes unha ferramenta que Biblioteca Escolar entre interrogantes, que o tedes en línea, que é un documento, hai xente que xa o coñece, que está sentindo, é un documento moi extenso, que evidentemente non vamos a facer eso para avaliar a nosa biblioteca, pero que nos pode dar ítems que nos sirvan para avaliar a nosa biblioteca, vale? Claro, ao final pensade que nós tamén somos docentes, entón o que estamos buscando é que nos expliquedes que queríades conseguir, que fixestes para conseguir iso, e como valorades o que se fixo, se funcionou, se non funcionou, e non porque isto o meu alumnado tamén o fai. Dixe, sí, todo funcionou perfecto, e estás vendo e dices, non. O sea, é moito máis interesante que fagades unha reflexión sobre os resultados reais, porque iso vos permite avanzar, e iso, pois, non se traducirá nunha mala valoración, porque é o que hai que facer. Se non funcionou, bueno, pois, non pasa nada, colles iso e é moi útil para
para o curso que ven. Bueno, entón aquí subiríamos a documentación. Bueno, sin máis, vamos subir unha memoria para que vexades que non ten misterio. Teñen que estar en PDF, iso sí, pero, bueno, se non están en PDF xa vai protestar a aplicación. Memoria, aquí queda unha descripción, memoria 24-25, engadimos e entón van aparecendo na lista de abaixo e desaparecen da lista de arriba. Vale. Agardamos. Imos ir xa para a última lapela, que é a de resumo, que simplemente é unha revisión do que xa tedes despois. Aquí revisades, que está todo ben coberto. Bueno, xa vedes que o formulario é extenso, así que tomalo con calma. E aquí os documentos que tes entregado, e a persoa responsable da dirección do centro ten que facer a entrega. Vos podes facer todo o que eu fixen ata aquí, entrar, editar, subir documentos, pero a entrega da memoria da solicitude sempre ten que ser a persoa responsable da dirección. E sin máis, facemos a entrega e entón, cando volvamos aquí a memoria listaxe, pois a nosa memoria pon entregada. E podemos sacar un PDF para conservala, o que queiramos. A xustificación económica pois é un proceso paralelo, máis rápido aínda, porque o único que hai que entregar, que o pon aí na axuda, o anexo 8 de justificación económica. E as facturas non é necesario entregalas, as facturas conservanse no centro. E queda máis no anexo 8, que tamén o podes descargar aquí. Tedes un enlace na mesma páxina onde se sube o documento. Entón aquí escolleríamos o único documento posible, justificación económica, sueldo, e xa está. Cando le damos a continuar, pues, imos a la pela de resumo, na cal o único que hai que revisar é este documento e facemos a entrega. Vale, un consello sobre a memoria tamén que teña apuntado por aquí. Son 10 páxinas de máxima memoria. Podedes incluir enlaces. Tede moito cuidado cos enlaces de que sexan a algo que estea en aberto, que non sexa un drive persoal, cousas así, que fai que nós non podamos entrar. Tamén, que o documento non estea escaneado, porque se está escaneado os enlaces desaparecen. Tamén son cousas que pasan a veces. E despois, nada, simplemente comentarvos que cando sexa o prazo de memoria, que máis ou menos é un mes, remata o 10 de xuño e empezará sobre o 10 de maio, pois moi cerca dese prazo tamén será o prazo de solicitude para o curso que ven. Depende isto cando se publica a convocatoria. E para o curso que ven, pois tamén poderíades presentarvos os programas que están asociados a Plan B, que son estes que víamos aquí ao inicio, Radio na Biblio, Biblioteca Creativa e Lectura e Familias, que se publicarán sobre setembro, outubro, a principio de curso, e estes teñen 15 días de prazo de solicitude. Son para centros que xa levan por lo menos un curso no plan de mellora. Radio na Biblio e Biblioteca Creativa pues vai en función da valoración da memoria Plan B, e Lectura e Familias hai que entregar un pequeno proxecto. E xa está, porque xa imos mal de tempo, xa non nos dou máis